A Xunta aportará 11,6 millóns de euros para poñer en marcha a primeira fase do polo de tecnoloxías cuánticas con aplicacións na medicina, biotecnoloxía, aeronáutica ou telecomunicacións. O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Feijo, durante a rol de prensa do Consello, subliñou que a primeira fase do polo de tecnoloxías cuánticas permitirá desplegar infraestructuras necesarias como un simulador e un ordenador cuántico, un sistema de computación de altas prestacións e un sistema de almacenamento exclusivo para a computación cuántica que estará no centro de datos do CESGA. Para iso, a Xunta destinará 11,6 millóns de euros para poñer en marcha esta primeira fase e resaltou a instalación do Finisterrae 3. Hoxe aprobamos unha chega de 11,6 millóns de euros para o Centro de Supercomputación de Galicia, como as primeiras fases do polo de tecnoloxías cuánticas que queremos consolidar na comunidade autónoma. Con isto, o que vamos é a comprar un simulador e un computador cuántico, un sistema de computación de altas prestacións e un sistema de almacenamento exclusivo para computación cuántica dentro do CESGA. Podemos axudar o progreso do noso tecido productivo, os investigadores en definitiva, tamén é unha panca importante para a transición digital. Como saben, a Xunta comprou o Finisterrai 3. Levamos comprados o Finisterrai 1, 2, agora xa compramos o 3, desembolsamos 7 millóns de euros entre o Goberno e o CSIC, que ten unha capacidade para resolver 4.000 billóns de operacións matemáticas por segundo. Pois ben, son 12 veces máis rápido o Finisterrai 3 que xa mercamos, que o Finisterra e Dous. Isto costou 7 millóns de euros, agora volvemos a desembolsar máis de 11 millóns de euros para insistir nas capacidades instaladas no centro. O presidente da Xunta destacou tamén os fondos europeos Next Generation e a posibilidade de ver beneficiado o proxecto de polo de tecnologías cuánticas. e tamén temos un proxecto de fondos Next Generation A más a más, del Finisterrai 3 e este supercomputador de 11 millóns para o CESGA que marcamos hoxe, e o polo de tecnologías cuánticas implica, proxecto Next generation 154 millóns de euros para que Galicia este adentro das zonas do mundo con maior presencia de esta nova variante da ciencia a computación cuántica dado a tradición que temos co CESGA e co Polo Aeroespacial de Rozas. Con estes actores presentamos un proxecto a fondos Next Generation de 154 millóns de euros. O presidente pechou a súa intervención avanzando que desde a Xunta se satisfarán as necesidades das universidades en todas as súas solicitudes por un importe de 7 millóns de euros que solicitaron durante o ano 2021 Para equipamiento e instalación científico-técnicas.